Confírmase que este non é un bo ano canto á mortalidade nas estradas galegas. Esta fin de semana morreron 3 motoristas en plena campaña de controis de tráfico sobre este colectivo. No que vai de 2026 morreron na nosa rede viaria 8 persoas máis que no mesmo período do ano anterior. Boas tardes, luns 15 de xuño, benvidos ao Galicia Noticias. Fuxida temeraria polas rúas de Moaña, un conductor circulou a máis de 110 km por hora en dirección prohibida. O home topouse cun control policial e tratou de esquivalo. Na súa escapada intentou sacar a patrulla da estrada. Trátase dun veciño de Cangas de 38 anos que xa foi arrestado. Justo por aquí, por detrás de la iglesia, que persecución, pero que la policía intentó alcanzar el coche y hasta llegar al Rosal, nada. Que andan como locos, claro, en pleno centro, en casco urbano no deberían, tendrían que tener mucho más control. Pero bueno, claro, gente joven, bebida seguramente. Entendemos que a deliberación non vai ser moi complexa, no sentido seguramente teremos un veredicto en poucos días, igual hasta na tarde de hoxe poderíamos ter un veredicto. As preguntas terán que ser se queda aprobado ou non queda aprobado de que se entregou esa navalla a conciencia, se queda aprobado ou non queda aprobado que a utilizou a sabiendas de que Joel estaba debilitado. Son as palabras do abogado da familia de Joel Quispe, o mozo asasinado na Coruña na Noiteboa de 2023. Esta mañá, o xuíz entregou o obxecto do veredicto. Os integrantes do xurado deberán agora retirarse a deliberar e responder a cuestións diversas sobre os feitos e o grao de culpabilidade dos dous implicados. Lembramos que o terceiro acusado foi absolto de xeito anticipado por falta de probas. A acusación particular vai no recorrer. Tiña un grupo de cans en Narón en condicións deplorables, segundo os veciños, e alguén acabou uno denunciando. Agora quitáronllos, pero os veciños teñen medo de que iso sexa peor para a convivencia, porque xa os ameazou en varias ocasións. Escoiten. E meteuse comigo. Eu calei a boca porque dixen eu, se lle dixo algo ainda é peor. Eu algunha vez os teño sentido que lle pegaba, a algún lle pegou. Porque yo teño sentido el perro que lallaba. E teño visto con algún perro moi estreitiño, moi de fame. Esta mañá, tras 9 meses de paro, comezou a campaña de extracción da zamburiña na ría de Ferrol. Os profesionais saíron ao mar con certo escepticismo. Segundo din, hai moita cría, pero o marisco non dá a medida comercial. Nesta primeira xornada, de feito, non chegaron ao cupo. Xa hai unha investigación en marcha para descubrir que está a pasar no que é o único banco natural explotable de zamburiña de Galicia. Bueno, las previsiones por los muestreos no es que sean las mejores, ¿no? Dicen que hay muchísima cría, muchísima, por debajo de la talla comercial que establecimos nosotros, que es 45, cuando lo normal es 40. Llega un tamaño ahí que no nos da crecido más, parece. Parece que como que se queda ahí estancada en 43, 42, porque bien viste. Medimos ahí un montón de ellas y ya te digo, le falta el pelo de un calvo. Comezamos coa última hora dos incendios forestais en Galicia. Primeira parada en Boborás, na provincia de Ourense. Demetrio, segue activada a situación 2. Sí, a situación mellorou bastante en relación coas últimas horas. Esta madrugada foi propicia para eses traballos. A baixón de temperaturas e o aumento da humidade favoreceu que os equipos de extincións contra o lume poderán levar a cabo eses contralumes que sí foron efectivos. Mantense un nivel 2 precisamente por prevención e por lo que se poida complicar ao longo desta xornada. Moi pendente destas altas temperaturas que volven repetirse aquí nesta zona de Boborás e tamén polo vento, que tamén é un risco bastante alto. Agora mesmo, como dicimos, situación moito mellor que a vivida nas últimas horas, pero mantense por precaución o nivel 2. Vamos a alcanzar unos picos de alta temperatura y tenemos que prever y planificar para poder llegar a la estabilización del incendio. Técnicamente no está estabilizado, técnicamente no, pero sí creemos que vamos a alcanzarlo. Ahora mismo todas las previsiones son optimistas en ese sentido.
A situación está moito máis tranquila, ahora pendendo un pouco de como se comporte o lume con respecto a estas horas que son importantes porque son horas de moitísima calor e tamén a ver como funciona o tempo, pero bueno, nada que ver ca situación que tivemos onte de moita tensión e moita preocupación porque estaba o lume moi preto das casas. A verdade que o operativo funcionou moi ben e tamén houve colaboración tamén da veciñanza, que tamén sempre é importante. Tamén estamos pendentes de outro incendio forestal o que afecta ao concello de Padrón. Nuria, xa se desactivou a situación 2 de emerxencia. Sí, contra as 10 da mañá, Raúl, xa foi desactivada esa situación 2 deste lume que se iniciou en Herbón. Agora é a situación 0, que significa que non hai risco nin para as persoas nin tampouco para os bens forestais. A situación nestes momentos deste lume que está estabilizado, esa situación continúa desta maneira, con tantelo controlado durante o día de hoxe. Lembramos que este lume se iniciaba na tarde do pasado venres, contra as 4 da tarde, na zona da parroquia de Herbón. Durante o sábado vivironse os momentos de maior tensión, o que obrigou mesmo a evacuar por precaución os veciños de dúas aldeas de Sobrerribas e de Cruxeiras de Arriba. A estimación do momento da superficie afectada é de unhas 350 hectáreas, uns 15 kilómetros. En estes momentos non hai lapas, a situación é moito máis tranquila e as brigadas en terra traballan no arrefriamento do perímetro para evitar que se reactive. O día de onte e xa no que levamos de día de hoxe a situación mellorou moitísimo, pasamos de feito de situación 2 directamente a situación 0, tivemos moitísimo persoal, moitísimos medios, a situación foi complexa, pero agora xa está dominada e, por tanto, xa facemos un chamamento á normalidade, a que a xente continúe cas súas vidas e aínda que nos próximos días hai que continuar arrefriando e regando o terreo, pois eu creo que se todo vai ben, esperemos, desexamos que podamos deixar este episodio atrás con 350 hectáreas queimadas. Na cidade de Ourense houve un novo incendio nun edificio abandonado. Desta volta trátase dunha antiga granxa escola situada na zona de Mariña Mansa, preto do hospital. Que é o que aconteceu exactamente, Bea? Si tratase dun edificio que, segundo os veciños, adoita estar ocupado por indixentes, as lapas comezaron no interior, afectaron a un colchón, tamén a parte do inmoble que xa ten sufrido máis incendios semellantes. Ademais, ardeu parte da maleza que rodea as instalacións e que é o que máis preocupa os veciños. É o terceiro incendio en menos dun mes de características semellantes. O primeiro foi a casa de baños e despois un edificio no barrio da Ponte, e os dous con danos moi graves. Foi a fumareda que alertou os veciños de Mariña Mansa cando chegaron os bombeiros. Ardía no exterior, pero tamén dentro do inmoble, onde o lume comezou nun colchón. Afectou o colchón e un pouco a estrutura da cuberta, pero bueno, afortunadamente foron poucos danos. E si que ardeu vegetación próxima, pero independentemente do incendio da vivenda abandonada. O inmoble leva moito tempo abandonado e, segundo os veciños, é frecuentado por indixentes. Alertan que este non é o primeiro incendio que sofren as instalacións. Eu traballo aí no complexo e sempre cruzo por aquí. E si, vense aquí xente, ocupas e tal. E, bueno, pois é unha pena. No, da dentro está todo moi ardido por dentro, porque eu creo que adentro fan lume e os ocupas, e entonces isto está fatal, a verdad. Está fatal, aparte é todo maleza. Un desastre se vía eso, estaba todo abandonado. Así que non é milagro ningún que ardera, porque non cuidar as cousas, pois, non sei, esa xente tamén necesitan un sitio, pero eles son pobriños como son. Despois desapareceron, e aí atrás sei que hubo un incendio. E ten habido máis, xa ten habido máis veces os bomberos aí, sí. A rápida actuación dos bombeiros impediu que o lume fora máis, pero os veciños están preocupados pola maleza que rodea a zona. Está cheo de erva, e, bueno, plantas lume, e, madre mía, isto non sei... E todos temos que ter as fincas desbrozadas, esa tamén teria que estar desbrozada, eso está... Un tractor traballaba hoxe na zona e o terceiro incendio no último mes en Ourense que afecta a un edificio abandonado tras os lumes que calcinaron a casa de baños e un inmoble ocupado no barrio da Ponte. O orixen realmente está en investigación, entonces sí que se iniciou no interior en ambos. A consecuencia da estrutura de madeira se estendeu moi rápido a toda a edificación. Deixando só en pé as fachadas, desta volta os danos foron moito menores.
A carretera é unha carretera asfaltada, eu non recordo, teño 63 anos, non recordo que houbera por ali ningún accidente, e non entendo o que lle puido pasar, ou lle deu, bueno, un golpe de calor, ou lle deu un infarto, ou lle deu calquera cousa, seguramente que ela mesma se botaría a bicicleta fora do sitio polo campo. Logo de 2 semanas de xuízo polo crime de Joel Quispe na Coruña, hoxe comeza xa a conta atrás para o veredicto do xurado popular. Reyes, comezaron xa a deliberar. Sí, comezaron a deliberar hai aproximadamente unha hora. Minutos antes da 1 da tarde facíase entrega do xeto do veredicto os 9 membros do xurado popular que terán que responder a preguntas como se quedou ou non probado que o autor confeso matou a Joel Quispe. No caso de ser afirmativo, terán que responder se o fixo con intención de acabar coa súa vida ou se tratou dunha morte imprudente como argumenta a súa defensa. Nese obxecto do veredicto hai tamén cuestións relacionadas ao outro mozo acusado de ser cooperador necesario do asasinato. Terán que decidir se quedou ou non probado que lle entregou a navalla o anterior ou se este lla arrebatou. Lembramos que nas súas conclusións finais a Fiscalía elevou a súa acusación de homicidio a asasinato ao autor confeso da coitelada mortal, sinalando que o ataque se produciu sen que Joel puidese advertir a presenza da arma nin defenderse. Pide para el 20 anos de cadea, os mesmos que para o outro procesado o que, tras 9 sesións de xuízo, considerou no cooperador necesario o crer acreditado que era el o dono da navalla coa que se cometeu o crime. Pola súa banda, as acusacións particulares elevan a pena para estes dous mozos os 25 anos de cárcere. A máis, o abogado da nai de Joel Quispe anunciou que vai recorrer sobre a decisión que tomou o magistrado o venres pasado, quen, ante a falta de probas, decidiu absolver o terceiro mozo que estaba investigado por ser cómplice de asasinato. Se antes da entrega do veredicto o magistrado presidente observa que pode haber algún elemento que non sea suficiente para que o xurado se pronuncie sobre a responsabilidade desa persoa, de retirar os cargos contra esa persoa e dictar directamente sentencia absolutoria, que será ter que ser publicada nos próximos 3 días. Neste caso, o magistrado xa dixo que o vai a incluir na sentencia principal. En cualquier caso, non estamos de acordo con esa decisión e cando se publique a sentencia, pois recurriremos. A deliberación non vai ser moi complexa, no sentido seguramente teremos un veredicto en poucos días, igual hasta na tarde de hoxe. Houbo unha persecución de película en Moaña cun condutor que mesmo intentou sacar do carril o coche de policía que o perseguía. Deu positivo no control de alcolemia, levaba 1 gramo de cocaína no coche. Neste coche a máis de 110 km/h polas rúas de Moaña e fuxindo da policía. Un veciño de Cangas, de 38 anos, foi detido despois dunha persecución, case de película, que puxo en risco a vida de 2 axentes que patrullaban antes das 6 da mañá na rotonda do Lestón. Sí, que fue justamente una persecución, pero 110 por hora, por aquí, por una carretera de 50. Y a las 5:45 de la mañana, un hombre de Cangas de 38 años, creo. Que andan como locos, claro. En pleno centro, en casco urbano no deberían, tendrían que tener mucho más control. Pero bueno, claro. Gente joven, bebida seguramente. Iso pode ser un chaval que ven ou que está un pouco endemoniado e que se meta, pero de outra cousa non é normal eso, non? Logo de ver os axentes, o conductor deu un volantazo e enfiou pola rúa Xogo da Bola por dirección prohibida cara ao Rosal. Comezou unha persecución en que chegaron superar os 110 km/h en tramos limitados a 30. Ao chegar á rotonda do Rosal, marchou por dirección prohibida a subida do Redondo e mesmo tentou sacar os axentes da estrada. Finalmente, na recta do Redondo, a patrulla logrou adiantar o coche, cruzáronse e acabaron coa fuxida temeraria. Por sorte, ninguén se mancou porque a esas horas apenas había tráfico. A mí sí que me lo comentaron varias personas y fue justo por aquí, por detrás de la iglesia. Que persecución, pero que la policía intentó alcanzar el coche y hasta llegar al Rosal, nada. Aparte aquí en las rotondas suele haber controles de policía nacional, o local, perdón, y en las rotondas de arriba, pero bueno, la gente joven va como locos. O condutor foi detido e deu positivo na proba de alcolemia. No rexistro do vehículo, os axentes atoparon 1 gramo de cocaína e o condutor quedou a cargo da Garda Civil á espera de pasar a disposición xudicial.
Agora afronta varios delitos, entre outros condución temeraria, desobediencia grave aos axentes da autoridade, atentado e un delito contra a seguridade viaria. O número de persoas falecidas en accidentes de tráfico en Galicia aumentou este ano. Segundo o balance provisional da Dirección Xeral de Tráfico, morreron 39 persoas, 8 máis que no mesmo período do ano anterior. As últimas xornadas foron especialmente tráxicas, coa morte de 3 motoristas nunhas 48 horas. Un home de 58 anos, veciño do concello Pontevedrés de Barro, e a última vítima mortal das estradas galegas nunha fin de semana especialmente tráxica. A súa motocicleta e un turismo bateron na estrada PO 226 á altura do cruzamento coa Nacional 550. Tenía que haber aquí unha rotonda hace 20 años, por no decirte más. Yo vengo todas las semanas, paso por aquí 3 o 4 veces, y cada vez que bajas de Moraña hacia Pontevedra o hacia tal, tienes un problema impresionante. No te llegan los sentidos para saber cuándo tienes que salir. Horas antes, outro motorista morreu en Redondela nunha saída de vía. Derrapou aí, bateu de frente contra a esquina do muro. Foi parar ali. Foi mesmo de frente ali a moto, ele, claro, deu co peito e estaba sangrando por a boca, non? E un motorista de 42 anos faleceu venres na autovía das Rías Baixas, na localidade ourensa de Carballeda de Avia. Circulaba en dirección Vigo e unha furgoneta que ia no mesmo sentido alcanzouno. Saiu despedido contra a barreira de protección e faleceu no acto. Desde a Dirección Xeral de Tráfico inciden na importancia de subir a moto co equipamento axitado e apelan á condución responsable. Que adecúen a velocidade ás circunstancias da vía e que salgan a disfrutar e non que por unha mala salida o resultado sea fatídico. Non sempre os sinistros viais nos que se ven implicados as motocicletas son responsabilidade da motocicleta. Os demais usuarios tamén temos algo que dicir, sobre todo en interseccións, hai que ter cuidado a hora de incorporarse á circulación, respetando a prioridade de paso se ten a motocicleta. No que vai de ano, o número de persoas falecidas en accidentes de tráfico aumentou en Galicia. Segundo o balance provisional da DXT, morreron 39 persoas, 8 máis que no mesmo período do ano anterior. A tendencia é similar en 3 das 4 provincias. Só na Coruña descenderon os sinistros mortais. A moza atropelada onte en Celanova segue en estado crítico. Foi trasladada en helicóptero medicalizado ao complexo hospitalario de Ourense debido ás graves lesións que presentaba no cráneo. A rapaza de 19 anos foi atropelada no lugar de Carfaxiño, na estrada OU 540, cando cruzaba por un lugar non habilitado. Tamén se lles prestou atención psicolóxica aos acompañantes da moza e outras 2 persoas tiveron que ser atendidas de diversas feridas. O sinistro aconteceu contra as 4 da tarde deste domingo. Unha muller alemá morreu en Mondoñedo cando estaba a facer o camiño de Santiago. O sinistro produciuse no lugar de Maariz, onde caeu pola bicicleta por un noiro duns 30 metros de altura. Unha peregrina alemá morreu cando estaba a percorrer o camiño norte en Mondoñedo. Tratábase dunha ciclista duns 30 anos que baixaba pola aldea de Maariz para retomar a propia ruta xacobea. Cando estaba a piques de chegar, nunha curva precipitouse coa bicicleta por un noiro duns 30 metros de altura. Daquela acudiron ao teu lugar os servizos de emerxencias que nada puideron facer para lle salvar a vida. Nos mobilizamos un taxi para que levara o compañeiro ou acompañante dela para Lugo. Para Lugo supoño que canda ela. E depois os que viñeron, eu creo que veu ao 061, obviamente, bomberos, protección civil non, a Guardia Civil. Pola súa parte, os axentes fixeron as dilixencias oportunas a raíz do acontecido. Segundo a veciñanza, no momento do sinistro registrábase unha temperatura de preto de 40 graus. Casualmente facía moita calor, eu estaba sentada aí, subeu os bomberos, atrás debía ser a Guardia Civil. Eu que me sentín algo extraño que baixaran da Nacional 634 dirección Maariz, cando normalmente os peregrinos salen daqui logo da Iglesia dos Remedios dirección Maariz, ou do Río de Sisto dirección Maariz. A carretera é unha carretera asfaltada. Eu non recordo, teño 63 anos, non recordo que houbera por ali ningún accidente, non entendo o que lle puido pasar, ou lle deu un golpe de calor, ou lle deu un infarto, ou lle deu calquera cousa, seguramente que ela mesma se botaría a bicicleta fora do sitio polo campo. Unha vez avisada a familia da vítima, o cadáver foi enviado ao Lugo para proceder á súa repatriación o antes posible.
Incautanlles a dous furtivos case 24 kilos de percebe en Corme. Os feitos ocorreron na Percebellosa, unha das áreas máis ricas de percebe, concesión da Cofraría de Corme. A incautación foi posible grazas a que un dos axentes da Garda Rural perseguiu os furtivos que presuntamente lle lanzaron pedras e o ameazaron. Segundo relata a Garda Rural, os infractores fuxiron polo monte e agocháronse entre os matos. Finalmente, ao ver que o axente non desistía na persecución, tiraron as mochilas cargadas de percebe. Pesimismo no inicio da campaña Zamburiña en Ferrol, só saíron 4 embarcacións a traballar e malia que a cota é de 10 kilos por tripulante, nin sequera chegaron a alcanzala. Repítese a situación do ano pasado, hai moita cría, pero non alcanza o tamaño comercial. Despois de 9 meses de parón, retomouse a extracción de zamburiña no único Banco Natural de Galicia, en Ferrol. As expectativas a priori non eran moi prometedoras e foronse confirmando ao longo da mañá. El año pasado, los compañeros voluntariamente cerraron el recurso un mes antes porque estaban viendo que cada vez había menos talla comercial, que volvía lo mismo, que había mucha cría, de que le faltaba 1 o 2 milímetros, y decidieron de cerrar para dejarla descansar, no estresar el marisco y que este año hubiese. La sorpresa fue esa, que de talla comercial hai menos que el año pasado e, sin embargo, hai muchísima cría outra vez. A Coviña é unha das 4 embarcacións que hoxe decidiron probar sorte no arranque da campaña. Despois de 3 horas de traballo, este era o resultado. Uns 7 kilos de zamburiña entre os dous tripulantes, moi lonxe do cupo de 10 kilos por tripulante establecido. Tirando a mal porque hai mucha pequeñita, pero de tamaño poca. Mira, yo debo llevar ahí 4 kilos y el compañero debe llevar otros pocos. Ya llevamos desde las 8 de la mañana. Esta situación vense repetindo desde 2024 en que houbo un episodio de alta mortaldade. Desde entón hai moita cría, pero non consolida. O CSIC está a desenvolver un proxecto de investigación para averiguar o porqué deste comportamento. A priori non semella deberse ás chuvias e a baixa salinidade como se pensou. Pensábamos que estaba relacionado con as choivas, pero este año choveu e non murió. De hecho, algún biólogo de la zona de la ría hizo pruebas a dejarla en sitios de muy baja salinidad y no moría. Lo que pasó el año pasado nos hace pensar de que a lo mejor no fue el agua, que hubo otro factor que hizo que hubiese esa mortandad tan grande a niveles de profundidad donde la salinidad no está. Unha das principales causas para poder xestionar e recuperar unha poboación é ter información sobre ela. E queremos saber un pouco pois, como está o banco agora mesmo, e como relacionase co entorno, no? Queremos ver as variables ambientais e que cambio desas variables poideron facer que baixara esta poboación. O que xa está garantido que o prezo de venda da zamburiña subirá dos 24 euros o quilo co que se rematou a campaña pasada. As temperaturas suaves desta primavera están a adiantar a maduración das vides nas Rías Baixas. Polo xeral atópanse en moi bo estado sanitario, pero compre non baixar a garda cos fungos, sobre todo co oidio. Iria. Si, como vemos nesta parra de Cambados, os acios teñen moi bo aspecto, xa teñen o tamaño dun chícharo. Isto é unha semana de adianto con respecto á maduración habitual. Malia que aínda se notan os danos causados polo pedrazo do mes de abril, en xeral as cepas recuperaron moi ben e tampouco hubo ataques destacables de mildeo este ano. O que sí hai que estar é moi pendentes da aparición do oídio, xa que hai previsión de altas temperaturas. Compre vixilar moi ben as parras e ventilar quitando follas se é preciso. Nos Salnés as viñas camiñan cara a vendima cunha semana de adianto na maduración e un aspecto do máis saudable. E iso que a campaña comezou aquí cun sobresalto, provocado polo pedrazo no mes de abril. Ainda a día de hoxe, pois bueno, se poden observar aínda os danos que ocasionaron, pequenos despuntes, follas rotas, pero bueno, a verdad que recuperaron bastante ben, porque bueno, foi un granizo potente, pero bueno, aínda colleu o que a viña nun estadio no que foi capaz de aguantar ben. Polo demais, está a ser unha primavera cálida pero tranquila, sen ataques destacados do temido mildio nas parras de Albariño. Pois bueno, polos cuidados que están dando os viñedos, polas condicións que estamos tendo, pero bueno, a verdad que está sendo unha campaña moi benévola para o tema de enfermidades. Con estas temperaturas tan elevadas que hubo de hasta 36, 37 grados durante varias horas, o mildio se inactiva bastante. Pero moito ollo, o perigo está agora noutro fungo, o oídio, que resiste a calor abafante e ataca cando a uva ten o tamaño dos chícharos. Con estas condicións climáticas que temos hoxe, por exemplo, de néboas densas, luz difusa, é o momento peor. E agora vai empezar forte o oídio.
Manchas amarelas e unha peluxe gris na folla denotan a chegada do oidio. A máis de tratalo, un consello para previlo e airear a viña para que entre luz no acio. Quitando follas, pero moi importante, non quitar as follas que están xusto enfrentadas aos acios, porque os acios tamén teñen que alimentarse e o seu alimento ven das follas. Agardan que a prevención funcione e que os acios sigan o ciclo con normalidade ata se transformar en viño aló polo mes de setembro. Final feliz para uns cans que levaban anos sufrindo maltrato e abandono en Narón. Un dos problemas solucionouse, pero a veciñanza teme que o dono dos animais cumpra as súas ameazas. Marcharon os cans, pero non acabou a rabia. Fede que apesta. Ainda quedará para rato, porque aí non limpou naide. O de expulgar non a mí non me afecta porque, bueno, veño aquí pouco, pero a xente que vive aquí ao lado e todo, eu teño dous amigos aí que viven aí polo Callejón, bueno, cando pasan por aí estaba un veciño que non... Vivían aquí a intemperie, pechados entre bloques de cemento e cousas peores. Estaban abandonados e todo cajao, perdonando, bueno, mal. Abandonados, a veces sin auga, todos cheios de merda. Viñan e veces nos levaban unha a pasear e os outros deixábanos dentro. E teño visto con algún perro moi estreitiño, moi de fame. Un calvario do que unhas veces se queixaban e outras nin iso. Xa se acostumaran a pasar días enteiros sen auga, sen comida, nin tampouco compañía. E choraban, e oye, e de vez en cando eu teño visto desde arriba de que lles alumbraba algún, e es, cando tal, zas. Os teño sentido que lle pegaba, a algún lle pegou, porque yo teño sentido o perro que lallaba. Comezou a presión veciñal e empezaron as ameazas. Que os desafiou, e que, bueno, que non sei que os iba a enterrar, non sei. O chico claro que lle pareceu mal, ainda a min aí estaba un día sentada co andador, díxome que xa conseguiran o que queríamos. Malia todo, seguiron adiante. Vídeos, denuncias nas redes e tamén os organismos competentes e nin con esas. Optaron por outra vía, comproullos unha veciña pagados para cedelos á protectora. Alivio, polo menos sei que van para un sitio bon. Que non... Me alegrei moito. O que pasa que agora dame unha pouca de pena, porque se non se adotan... Con todo, aínda hai que non defende e de malas maneiras. Sei que o dono lle arruinaron a vida por unha moda, a moda de preocuparse dos animais. Tranquilidade, menos masificación e prezos máis económicos. Son os argumentos que esgrimen os que nos visitan este mes de xuño, sobre todo nesta segunda quincena que comezamos precisamente hoxe. Cada vez son máis. Vémolo de seguida aquí, no Galicia Noticias. O Servizo de Socorrismo das Praias comezou a operar en concellos como os da Coruña ou Vigo, tras os labores de acondicionamento das últimas semanas, como a retirada duna do areal de Riazor ou a instalación de casetas e aseos. Esta mañá chegaban os socorristas, iso sí, con poucos bañistas na cidade herculina, por exemplo. Alí amenceu con néboas e o ceo segue cuberto con temperaturas que hoxe non van superar os 21 graus. Nas praias grandes vai empezar do 15 de xuño ao 15 de setembro. E despois as praias pequenas de 1 de xullo ao 31 de agosto, que é cando a Xunta de Galicia activa o plan Sapraga, non? O plan en que están todas as praias de Galicia, ou casi todas, e xusto esos 2 meses. E logo, cando te metas na auga, pouco a pouco, mollarte todas as articulacións, non ir moi lonxe, se pode ser non bañarse só, e logo ter moito cuidado cos nenos, coas señores maiores, e logo tamén cos elementos de flotación. Tamén é temporada alta xa na Praia das Catedrais, na Mariña Lucense, onde estes días se intensifica a vigilancia. Persoal de Medio Ambiente da Garda Civil comproban que os visitantes cumpran a normativa nesta zona de especial conservación. A partir do 1 de xullo actívase o control de acceso. Cada día habilítanse 4.812 pases. Con todo, sempre hai quen incumpre as normas de uso no areal. No que levamos de ano, rexistráronse xa 100 de infraccións na contorna deste monumento natural.
Despois dunha fin de semana de calor extrema, a semana comeza con temperaturas altas, pero máis suaves. Un inicio que ven acompañado de brétemas costeiras a primeira hora e tamén ao anoitecer e coa posibilidade de treboadas no interior. Despedímonos por uns días deste episodio de calor extrema e das noites tropicais. Detrás desta lixeira baixada das temperaturas están as brétemas no litoral que nos acompañarán alo menos ata metade da semana. Estas brétemas, sobre todo, témolas as primeiras horas, logo durante a mañá vanse retirando cara ao mar. De feito, vemos aquí xa na cámara web da Coruña en que xa en terra apenas hai, pero aínda no mar sí que vemos esa situación de bastante humidade. Brétemas costeiras a primeira hora do día e tamén cara á noite, iso no litoral porque no interior a previsión é de treboadas. Fenómenos treboentos xa no día de hoxe que afectarán especialmente a montaña de Ourense, pero que, lóxicamente, estas treboadas pode escaparse algunha e tamén afectar o que é a provincia de Lugo e Ourense en xeral. E esta situación de potencial treboento vaise repetir o martes, mércores e xoves. Todos estes días imos ter aí a posibilidade de que haxa algunha treboada. Baixan as temperaturas máximas e as mínimas e esta semana deixamos atrás esas noites tropicais, pero iso non significa que a calor extrema se afaste demasiado, xa que en moitas localidades está previsto alcanzar valores próximos aos 30 graus e aínda non comezou o verán. Xa está case todo listo en Santiago para unha nova edición esta semana do Festival do Son do Camiño, coas entradas dos abonos esgotadas, ultiman os preparativos no Monte do Gozo. Polo palco do Son do Camiño pasarán artistas internacionais como Katy Perry ou Linkin Park. Compartirán cartel con Dani Martín, Lola Índigo ou os galegos Ortiga, Carlangas e Senra, entre outros. Quedan entradas de día para xoves e sábado. Tamén esta semana e tamén o xoves comeza en Lugo o Ardelucus e como xa é tradición dende hai 25 anos, a cidade volve á época romana para celebrar a súa historia e as súas raíces. Serán 4 días do 18 ao 21 de xuño con 300 actividades para festexar e poñer en valor o legado romano, castrexo e patrimonial dunha cidade que se converte nun escenario vivo. O mes de xuño gana protagonismo a nivel turístico. Tradicionalmente, xullo e agosto foron os meses estrela para coller as vacacións de verán. Porén, a tendencia está cambiando e cada vez máis persoas deciden adiantar o descanso. En Galicia, praias e terrazas están ao tope estes días. O ambiente notase nas vilas turísticas galegas, nas súas praias e rúas, moito ambiente e nos hotéis un alto nivel de reservas. A temporada é máis longa agora que fai uns anos, empeza moito antes, o mes de xuño non é xulio, pero casi. Quizás a última quincena podíamos, desde a nosa posición, estamos casi nivelados co mes de xulio, sí. Hai bastante demanda, tenemos, por ejemplo, los fines de semana ya están todos completos, tanto viernes como sábado, y el domingo tamén está funcionando bastante bien. Aínda que xullo e agosto seguen sendo sinónimo de verán, a forma de viaxar está cambiando. Os que xa o están disfrutando ven no mes de xuño moitas vantaxas. Porque nos pareció más barato los precios y porque hace menos calor. Yo menos niños en la playa, menos niños en las excursiones. Hay menos masificación, se está muy tranquilo, hace muy buen tiempo además, nos ha pillado muy buen tiempo, o sea que estamos encantados. Os que elixen esta opción buscan sobre todo tranquilidade e desconexión. O sea, cada vez hay más demanda en el mes de junio. Pensamos que es un poquito a lo mejor por evitar la masificación en verano, ¿no? Que en temporada alta, al ser vacaciones, Bayona se llena mucho de turistas y demás. Y bueno, el clima es un poco diferente, no hace ese calor fuerte, pero sí que es un clima ya bastante agradable. Unha tendencia que ano tras ano parece consolidarse e que demostra que cada vez hai máis opcións para disfrutar do descanso estival. As cidades galegas están obrigadas a establecer zonas de baixas emisións polas que só poden transitar vehículos con algunha etiqueta ecolóxica. En Ourense implantáronse a finais do ano pasado e en apenas 2 semanas comezarán as multas. Moitos condutores queixanse da falta de sinalizacións que indiquen as rúas afectadas. Dende o 26 de decembro todo o centro urbano está incluído na zona de baixas emisións decretada polo Concello de Ourense. Ademais das peonís, están afectadas 6 rúas que debuxan o seu perímetro exterior.
Avenida da Habana, Pardo Bazán, Pena Trevinca, Coruña, Progreso e Concepción Arenal. Porén, non hai ningún panel que o indique. La verdad que sí, porque yo no estaba ni enterado, no vi ningún sitio nada, la verdad. Pero bueno. Non sei que zonas son as límites, porque non me acordo, pero a información está en internet, se quero buscar, podo vela. Con redes sociales así, non moito, pero sí, un cartel explicativo cas calles estaría ben. Só poden circular pola zona de baixas emisións os vehículos con etiqueta 0, Eco, B e C, ademais dos autorizados con licenza municipal. Por agora non se multaba, pero o período de graza remata o 1 de xullo. A partir desa data, os vehículos sen permiso que circulen polas rúas afectadas expóñense unha multa de 200 euros. ¿Y qué coches pueden pasarlos? Os que teñen etiqueta ecolóxica. Solo. La mía no vale. A súa sí. Ah, la mía vale. Sí. Pues no lo sabía, hermano. Pero tengo otro coche que no podrá bajar. No, este no. Ahí por otro lado. Vale. Investiguei se o meu coche a etiqueta C é compatible, vin que sí, e non mirei moito máis. Que será das que multen? Sí. Bueno, pues habrá que velo despois, gracias. A implantación desta medida que loita contra o cambio climático colle o parque móvil de Ourense bastante avellentado. A antigüidade media pasa dos 13 anos. Dos 74.000 coches censados na urbe, un terzo deles carece de distintivo ambiental.